O Concello de Rianxo continúa coas melloras no rural. Nesta liña van saír a licitación varias obras de mellora de estradas e tamén de saneamento. O Concello de Rianxo ten en marcha varias actuacións de mellora de viais e saneamento con cargo aos plans da Deputación. A piques está de saír a licitación a obra de mellora de asfaltado dende Salto da Auga ata os Gudiños e o Cruceiro e tamén a pavimentación do vial de Somoza á Igrexa en Leiro. Traballando están tamén para dotar de saneamento varias vivendas no lugar de Somozas e noutras zonas do municipio. Aproveitaremos tamén en Somoza para darlle saneamento a 4 ou 5 vivendas que non dispuñan del. Son pequenos paquetes de actuacións que están en marcha, que se unen a varios que xa están realizándose. Despois de Semana Santa está prevista, xa está licitada o inicio dos traballos na zona das Pedriñas, outra obra de saneamento, a obra tamén das dúas escolas que restan, a dirección do CRA e a escola da Capela no Araño. Son diferentes actuacións que de alguma maneira están frutificando e que son inminentes. Non vou referirme ao paquete de actuacións que por valor de aproximadamente 700 ou 800 mil euros teñen que ser aprobados para irse executando cara a finais de ano, comenzos do ano que ven. Nun prazo de 4 ou 5 anos, agárdase poder completar o saneamento do municipio 100% grazas en boa parte aos plans da Deputación da Coruña. Con este movimento que hai de obra da Deputación e de inversión dentro do plan de obras de saneamento da Deputación, sí que é posible falar dun horizonte de 4 ou 5 anos onde poidas ter prácticamente o 100% do Concello saneado. Sempre estarán algunhas vivendas, pero claro, dentro dun montante global de 8 ou 9 mil vivendas, ter 100, 200, 300 sin conectar, a porcentaxe é pequena, pero queremos tamén intentar chegar a todo. E eu creo que co escenario actual, que é o plan único da Deputación, que permite saber que a medio prazo imos ter unha cantidade que vai rondar 900.000, 1 millón de euros todos os anos, para a obra pública e para un concello como Rianxo é fundamental. Así sabemos que en X anos vai recibir tal montante e te permite planificar. Daí que non teña máis que gabanzas para o plan único de Deputación, que oxalá se continúe nesta liña, se poden meter máis porque haberá actuacións que realizar, pero que é un movimento moi importante que se está facendo de diñeiro, de investimento, que non só é para Rianxo, que esta é unha das grandes tamén ventaxas. Non mira os colores e, por tanto, chega a todos os concellos. Pendentes quedan as actuacións con cargo ao plan único por un valor que ronda os 700.000 euros e que serán executadas a finais deste ano ou comezos do próximo.